Ola a todos e todas, son Juan Carlos Brión, presidente da Federación Galega de Natación, e dende a Federación Galega de Natación queremos propoñer para os premios Terra de Hércules a unha persoa que estuvo sempre vinculada á natación. Foi nadador, foi adestrador, foi directivo, foi presidente da Federación, foi seleccionador galego, foi membro da Asamblea da Real Federación Española de Natación. Por eso, o nombre que nos ilumina para estos premios é Don Carlos Bremón Pérez. Fai a túa proposta para o Premio Terra de Hércules na web amareterra.org.